Meu nome é Aurelio Mosteiro, son o axente ambiental coordinador da Unidade de Investigación de Incendios, UIFO. E nada, vou a facer unha breve presentación para que saibades que esta unidade que é o que fai e como pode axudarvos a protexer o vosso monte. E como vos podedes axudarnos a nós a evitar que haxa condutas incendiarias. Isto é un pouco a situación, o contexto no que se move Galicia, nos que se move nos últimos anos. Vemos que xa comentaba o meu compañero Xosé Vieito, o ano destacable 1995, isto a barra azul é o Estado español, serían 25.000 lumes, Galicia 15.000 lumes. Isto supón superar o 60% dos lumes de todo o Estado español. Ano 1997, o 64%. Dados conta do que eso supón, o 64% de todos os lumes do territorio español. Galicia supón o 5,8% da superficie do Estado e neste período, 89-98, tiñamos o 52% dos lumes de todo o Estado. A dimensión do problema dos incendios en Galicia queda patente. Un dato, un paréntesis para que tamén teñades en conta, a semana 33, o pico de lume en Galicia. Tradicionalmente, históricamente, en Galicia, esta semana sempre é, ademais, número de registros de incendios. Dende a serie histórica desde o inicio, sempre esta semana, 33, que é cerca de mediados de agosto, é a semana do ano onde se registra máis número de incendios. E a intencionalidade é máis alta tamén. Este é un voo de helicóptero do incendio cando se aproximou o primeiro medio aéreo que chegaba ao incendio de Arouco, que antes tamén vos falou Xosé Vieito. E ano 2002 créanse por primeira vez en Galicia as brigadas de investigación de incendios, os inicios da investigación de incendios de xeito máis especializado, e a tendencia de número de registros sumada a outros factores, non é único, pero bueno, veño a falar de investigación. As investigacións comenzan nese ano, os informes de investigación, determinación de punto de inicio, e paulatinamente, ano tras ano, redúcense os registros en Galicia hasta chegar ao ano 2020, en que se registran 1.527 lumes, que xa estamos nun 18% do total do Estado. Ainda é un porcentaxe alto, que nós temos a superficie, recordo, o 5,8%, pero xa estamos en unhas cifras máis aceptables. 9 de agosto de 2021, ese porcentaxe ainda sigue sendo alto e hai que evolucionar a investigación. Como evolucionou o Dirección Xeral de Defensa do Monte a investigación de incendios, creando no 9 de agosto de 2021 a Unidade de Investigación de Incendios da Xunta de Galicia, buscando maior especialización, unha cobertura de toda a comunidade autónoma, mellorar na implicación no procedimento penal, nos informes periciais e diligencias de investigación, e mellorar na coordinación institucional con corpos e forzas de seguridade, Guardia Civil, Seprona, Policía Nacional, Policía Autonómica, xuíces e fiscales. 15 axentes ambientais forman esta unidade, en primeiro momento, con un coordinador autonómico e 2 coordinadores adxuntos, 12 axentes investigadores. Tamén na unidade contamos cunha administrativa que traballa e dedicada exclusivamente a nós. Pero, ademais desto, temos o apoio logístico de todo o operativo.
todo o que meus compañeros vos están mostrando forma parte da nosa unidade, de algún xeito, danos cobertura, axúdanos, transmítenos información e permítenos que o noso traballo poda facerse con maior efectividade e eficacia. Bombeiros forestais, outros agentes ambientais, enxeñeiros de montes, informáticos, todo este persoal que conta, que está no dispositivo, que son miles de persoas, traballan con nós para axudarnos a levar a cabo o noso traballo. A UIFO ten a súa central en Santiago, na Dirección Xeral, e ten os axentes UIFO se desplazan por todo o ámbito territorial galego, donde se focaliza o problema. Se temos un problema de actividade incendiaria nesta parte de Galicia, podemos concentrar todos os investigadores, asientos que queiramos para que recollan información e podan recabar probas indiciarias suficientes para poñer en conocimiento judicial, identificar as persoas que están provocando eses lumes e que así eso quede reducido ou desaparezca esa actividade. Funcións, así rápido, para que teñades unha idea, determinación punto de inicio, que é moi importante, despois tamén o poño, saber onde empezou o lume con exactitud. Non só a área, sino o sitio onde empezou. Determinación e diagnóstico da causa. Unha vez que sabemos onde empezou, cal é a causa. Se é intencionado, se é unha imprudencia, un accidente, un raio, eso é fundamental, é importantísimo. Saberedes tamén por qué. Recollida, conservación, análisis de vestixios. Unha vez identificado ese punto de inicio, aí podemos recoller vestixios que despois poden valer como probas se chega a un procedimento penal. Registro de validación oficial de datos, de casualidade, isto cando se establece unha causa, se recolle unha base de datos para, a nivel estadístico, saber que é o que sucede no noso territorio, nos distritos, nos concellos. Sabemos se hai unha cantidade de incendios moi alta intencionados, de imprudencias, por escapes de queima. Aquí en Galicia o problema máis grave que temos é a intencionalidade, estamos sempre rondando o 70%, e hai picos en verano que o superan, sobre todo no sur da provincia de Pontevedra e Ourense. Identificación de mecanismos e axentes causantes. Bueno, saber que é o que provocou esa ignición. Se é unha escape de queima, se foi por superficie ou por unha faísca que levada polo vento provocou un incendio un pouco máis avanzado, un pouco máis adiante. Investigación e identificación dos presuntos responsables, saber quenes son os que provocaron ese incendio de forma imprudente, neglixente ou intencionado, recabar as probas directas e indiciarias. Directas é poder, que é moi difícil, pero desde que está xa uns anos antes conseguiuse, pero un dos grandes avances é que sí que podemos obter probas directas de persoas provocando incendio. Isto é unha proba que a nivel judicial é determinante e concluinte, porque esa persoa queda aprobada que foi a que provocou o lume. Unha grabación de unha imaxe provocando o lume é concluinte, non ten xena de duda. Probas iniciais sería a acumulación de outro tipo de probas que todas sumadas poden levar a que unha persoa se determine que é culpable de provocar ese incendio. Coordinación operativa con corpos e forzas de seguridade. Facemos traballos, facemos a investigación, poñemos en contacto con corpos e forzas de seguridade e facemos investigación conxuntas, colaboramos para chegar a estes objetivos dos que vos estou a falar. Elaboración de informe, unha vez feita toda a investigación, elaboramos informes periciais e atestados dando traslado a xuízos e fiscais para que teña suficientes probas, suficiente material, documentación para poder levar en primer lugar unha persoa a xuicio e logo
un xuiz diferente, que é diferente ao xuiz que fai a instrucción, que leva o xuizo, condenar a esa persoa. Un apunte de que como vai evolucionar a investigación de incendios e como utilizamos cada vez máis medios tecnolóxicos que nos axudan a hacer esas probas directas que os acabo de comentar. Por exemplo, o dron, cando a observación do dron permítenos sacar moita información do que é o lume, como se comporta. Este é un vuelo directo sobre un lume que estaba producíndose, como era inverno e non actúan medios aéreos, non estaban actuando medios aéreos, pudose levantar un dron e facerse a inspección ocular desde o aire, que xa nos dá unha perspectiva do que sucedeu aí. Tenemos toda a unidade, tenemos estes drones destes modelos, e todos os membros da unidade somos piloto de drone. E con isto é un pouco queremos significar que se está implementando continuamente novas tecnoloxías buscando eso, poder recabar probas. Bueno, e agora é a outra parte. Como podemos colaborar coa investigación? O punto de inicio, de que falaba antes. Isto é fundamental, é a proba fundamental, é a proba máis valiosa, porque se non sabemos onde empezou o lume, non sabemos que pasou. E a nivel judicial, se non sabemos onde empezou e non establecemos a causa dese lume, ningún xuiz vai a atreverse a condenar a alguén se non ten claro esta parte. Aquí encontramos na zona de edificio vestixios que temos que protexer. É importante protexela porque se contaminan estes vestixios, estes primeiros indicios, se pode estropear todo o que é o proceso de investigación. Se xa a zona onde se inicia non podemos saber o que pasou, esa investigación xa complicas. Como preservar a zona de inicio? Que se debe facer? Identificar visualmente a zona de inicio, eso se vos estades na zona onde vos desenvolvedes, conocedes o territorio, se hai un lume, pois se podedes identificar, se chegades, que os veciños normalmente son os primeiros en chegar, os que avisan, pois identificar visualmente onde está empezando ese lume. Se é posible con móvil, se casi todo o mundo ten un móvil, pois facer unha foto. Acordoar a zona con calquer material disponible. Sei que isto é así un pouco complicado, pero bueno, se é posible esa zona, protexela. Non pisar dentro do perímetro desa zona e avisar con a localización GPS, chamándose 085, despois vemos os teléfonos que se pode chamar, e tamén cos móviles hai apps que te poden, mesmo a fotografía que se toma, xa te dá as coordenadas onde estás. Eso para nós tamén é moi importante. Anotar, hora, persoas, vehículos reservados, se vedes alguna situación que vos, como coñecedores tamén do medio onde desenvolvedes un coche, calquer cousa que os chama a atención, que pode ser unha conduta extraña, incendiaria ou algo, pois eso quedaros con él. Fotografiar desde fora do perímetro, as fotos que poidades, en móvil, hoxe en día temos sorte que non hai que usar carrete, podemos facer todas as fotos que quiramos. E o que non se pode facer, entrar na zona de inicio para non estropear nada, recoller ou tocar ningún obxecto, se vedes algo extraño, por favor non o toquedes porque estaría contaminado e igual xa se estropeaba. Permitir acceso a outras personas e no modelo posible avisar a xente que sea cuidadosa, que non entre aí. Apagar con agua a zona de inicio xa extinguida, pois se xa está extinguida esa zona e tendes identificada que é a zona de inicio, pois non botar agua aí porque tamén estroparía todo o que podamos topar. E non remisar ou non andar por aí, non estropear. Que busca o UIFO cos vestixios? Pois vestixios de inición, mecheiros, cabichas, recipientes con combustible, artefactos incendiarios
cousas deste tipo. Vestixios de presencia humana, pegadas, oreiras de vehículo, restos de roupa, colillas, calquera obxecto extraño, que a veces parece que non ten importancia e resulta que podemos atopar. Vestixios naturales, bueno, esa zona tamén o lume a propagarse por os combustibles deixa unhas marcas que son as que nos lemos para determinar onde empezou ese lume. Aplicamos un método que se chama método de evidencias físicas, facemos a lectura das señais, o lume marca as árbores e os vegetais de unha forma e nos interpretamos esas marcas e sabemos, recorremos de xeito inverso desde o final do lume hasta o inicio. Entonces, canto menos se estropeen esas zonas, máis mellor preservadas están, mellor podemos facer esa lectura. Que son patrón de queima, grados de carbonización, dirección de probación, bueno, hai varios tipos de vestidos. A vosa información ten valor antes de incendio, se detectades comportamientos extraños, durante o incendio anotade o que decía antes, calquer cousa que hoxe en día cos móviles podemos fotografiar queda aí. Despois do incendio, colaborade UIFO, Garda Civil, comunicade persoas, vehículos, todo isto, pues, sempre pode axudar. Unha cousa que non tendes que preocuparnos, non estamos buscando declaracións que os podan complicar. Nos queremos información para nós despois esa información traballada, chegar ás persoas, identificar e buscar modus operandi desas persoas, como se move, se vai volver a provocar lumes, sempre protexendo moito a identificación das persoas que colaboran con nós, porque sabemos que ao vivir no rural pois, bueno, é complicado pois, señalar a alguén, aparte, anda te podes equivocar ou calquer cousa, nós en eso somos, estade tranquilos que somos moi cuidadosos. E xa para rematar, estes números que tamén Vieito volos comentou, pero quería destacar denuncia de condutas incendiarias que é anónimo, confidencial, gratuito, 24 horas. 900-815-085, aí podedes chamar, se queres preservar vostra intimidade, non sabemos que é a persona que chama, pero se tendes bueno, pues mira, hubo este lume, vi un vehículo con estas características, en a placa pareceume ver que tiña o número 8 e o 9 e a letra X. Bueno, eso xa é algo. De aí empezamos a tirar. E logo, 085, tamén se queredes sabedes ahora quen somos, chamades o 085, que hai un lume que vedes condutas extrañas, calquer cousa. Mira, que pedimos que veña a unidade de investigación, a UIFO, que veñan aquí a falar comigo. Tendes a opción que quirades. O 112 tamén para chamar, o 085, cando detectedes un incendio, porque canto antes, como ben sabedes, canto antes sepamos que se está producindo un incendio, antes cheguemos, antes o podemos apagar. Bueno, pois, eso. Con isto remato a miña presentación, era só para que se vades o que somos, o que hacemos, e que podemos axudar, e como vos nos podes axudar. Gracias, meu avó era xente forestal, sempre me decía que o tempo e a salud era o máis valioso que tiñamos, así que gracias por vosso tempo.